Moi bons días a todas e a todos, moitas grazas por estar aí. Hoxe, 24 de xullo, víspera da Festa Grande do Apóstolo e dos fogos tradicionales, que este ano non serán tan tradicionales. Quero empezar dedicando unha lembranza emocionada ás vítimas do accidente do Albia de hai 7 anos. Dentro de unhas horas se cumprirán esos 7 anos. Desgraciadamente, as festas do Apóstolo e especificamente a xornada do 24, para os que vivimos esa situación e ese momento sempre estará marcado pola lembranza, polo recordo do acontecido esa noite. Un especial recordo a eles, ás súas familias e a todos aqueles que conseguiron sobrevivir, que en algún caso pois ainda arrastran secuelas do sucedido ese día. En outro orden de cousas, xa de todos é conocido que a programación de festas continúa con esta normalidade especial que temos en estas circunstancias. Hoxe a previsión con relación aos fogos é perfectamente conocida. Pido disculpas que sempre se produce isto, cando hai cambios sempre hai e se procura que haya o maior número posible de beneficiados, pero sempre pode haber alguén en concreto que reciba molestias ou que se lle ocasionen algunha dificultad. Perdón por anticipado. Eu creo que todas as medidas de seguridade están adoptadas, que calquer problema que se poida presentar se lle poderá dar unha resolución no momento, e que o que hoxe se faga, pois que en realidad sirva para goce e disfrute de todos os que estamos en Santiago, ou alo menos da inmensa maioría, e tamén para transmitir unha imaxe de recuperación dunha certa normalización e de confianza para todos aqueles que nos queiran visitar. Mañán teremos os actos do Día do Apóstolo. Teremos as manifestacións que serán diferentes de outros anos, lóxicamente, e tamén teremos os actos institucionales que tamén están marcados por esta nova normalidade. Non haberá a tradicional revista militar na Praza do Obradoiro, o acto será na propia iglesia do Seminario Maior, e a continuación haberá unha pequena e reducida recepción no Pazo de Raxoi. Por tanto, non renunciamos á celebración, pero a facemos nos términos en que é posible. Eu quero deixar novamente constancia do reconocimento e do agradecimento á familia real por estar ese día con nós, con todos os galegos e con todos os compostelanos, e, por suposto, espero que tamén para o ano 21, ano santo, como ven sendo tradicional, poder contar coa familia real en Santiago de Compostela. Pola miña parte, non teño pensado falar de máis temas, pero contestarei as preguntas que se formulen. Íñigo, da cadena SER, pide unha valoración sobre o incremento do estatuto de capitalidade. É suficiente ese incremento do 3%? Por suposto que non, eso é evidente. Nos vimos reclamando xa hai desde hai tempo un incremento máis sustancioso. Outra cuestión distinta é que nos términos e nos tempos nos que están non valoremos axeitadamente esa aportación. A valoramos, claro que sí, pero é evidente que aínda non recuperamos a aportación que recibíamos no ano 2010, que era aproximadamente a mitad do que aspirábamos. Por lo tanto, satisfeito non me podo dar, pero non quero deixar de reconocer que nun escenario como que estamos, pois, calquer incremento é de agradecer. Non hai máis. Non hai máis preguntas? Bueno, pois entón quedan contestadas todas as preguntas. Simplemente animo a todos a participar. Haberá esta noite un dispositivo especial de seguridade, tanto de seguridade pública como de prevención de incendios e dos servicios de emerxencias. Esperemos que non sea necesaria a súa intervención e o gallá todo vaya ben
disfrutemos con seguridade e con prudencia. Hai que lembrar que todos os datos que estamos recibindo de Cataluña, de Aragón, de Navarra, nos falan de que do risco que se produce nas grandes concentracións. O virus sigue aí, manteñamos as distancias de seguridade e sigamos utilizando a máscara. É un remedio barato e, desde logo, moito máis barato que a enfermedade. Mais nada e moitas grazas a todos. E feliz Día do Apóstolo.